Somos de novios, medios escapaos. Pero eu marchei para Alemania porque eu non podía ir ao baile e bailar cun mozo dúas ou tres bailes, porque viñan contando aos meus pais e por ter que xa non me deixaban salir, xa me castigaban. E pois foi cando lle escribiu á miña irmá que me quería casarse comigo. E foi a Hamburgo, a PN foi cando tratamos de casar. E pedirme o amor moitas veces, pero a Carmen non me deu. E digo: "Hasta que te cases comigo non hai". No. E bailabas unhas cuantas vezas ou unha tarde nunha que daquela hecha os bailes eran de tarde, tarde, menos onde o pueblo onde eu me criei aquí en Galicia. Digamos, e despois tú non poder estar un mozo que che fora novio un ano, porque se che deixaba ao cabo do ano así, Adiós. Xa tú estabas ca honra da muller, e tiña máis que libertad. Podía matar con quen lle dera a gana. Un ano, dous, medio mes. De las Aquí, por ejemplo, yo, mi pandilla, que no está ninguna aquí, salíamos del cine, que íbamos a los domingos a la primera, que le llamaban a las 5 de la tarde. Salíamos y teníamos que quitar los calcetines, porque andábamos aún calcetines y no nos dejaban pasar a la sala de fiestas, bajar. Entonces los quitábamos, los escondíamos en el bolsillo, los calcetines, y nos dejaban bajar. Y estabas ahí en la sala de fiestas y ya bailabas con el que tú querías. Claro. Sí. Quitaban los calcetines. Para Sí, parecer señor. mayores. Claro, Claro, para ya ser después de muy los calcetines vinieron las medias. Antes andábamos con calcetines. Claro. Y bueno, eso É así. Yo en mi caso tampoco. No. Yo con 14 años nadie me quería a mi marido porque era mucho mayor que yo y mis paseos eran por la carretera. Me eché así 2 años, después me fui para Bélgica y todo era por carta. Pues que hoy en día las relaciones duran muy poco. Es muy difícil tener una relación de más de un año. Normalmente se dejan muy pronto. Pero lo que busco es que dure lo máximo posible. Confianza. Que haya comunicación. Confianza. Y que sea mutuo. Y antes, como no había tanta comunicación, igual era más complicado, pero ahora, como antes, pues no podías igual mandar un WhatsApp, era más por cartas y así es más complicado que ahora, que hay muchas más posibilidades. La gente se conoce casi siempre por ahí. Sí. Por O ejemplo, hablan por allí. antes Hablas. Conocías a una persona cualquier lugar y ahora pues la sueles conocer por el móvil y luego ya Quedas. Os quedáis. Es que ahora es la mayoría, o sea, es por amigos de amigos o es Sí, O amigos de Instagram. amigos. ¿Creéis que es más fácil ligar así o más difícil? Más fácil. Más fácil. Más fácil. ¿Por qué? Porque no te enfrentas como a la realidad, por decirlo así. También puedes enseñar a una persona que no eres desde el móvil. Eso es peligroso, ¿no? Sí. A ver, es que hay gente, imagínate que por las redes sociales es muy, no sé, muy lanzada, muy, no sé, que es como tiene como la iniciativa, por decirlo así, y luego en persona pues no, es como, Completamente diferente. Sí, completamente diferente. Ou é moi amable por Instagram e así, pero E logo chegas, quedas con el en persona e no. O sea, todo o contrario. Que te respondan a una historia, por ejemplo. Claro, En en Instagram. redes sociales sobre todo, ou conocidos, amigos de amigos, Ou de ter festa. xente en común, claro. Depende moito do contexto, pero sí que é verdad que o máis común é pois de xente sobre todo ca que te relacionas no entorno, no instituto, demais, que xa pois ves e pois buscando opcións de como salirlle demais, pois eso en Insta ou de festa ou cosas así. Claro, non suele ser con alguén que non conozcas de nada. O sea, Sí, claro. non suele haber de conocelo nunha noite É máis difícil, sí. Ademais, sendo aquí tamén a xente que somos pois relativamente sempre os mismos, porque tampouco somos unha vila moi grande, en general conocémonos o suficiente, sempre hai un fío polo que tirar. Home, eu supoño que a mí pediu o meu home. Supoño que a pediría sempre o novio, non? Digo eu. En caso de que ele hubiera tardado un pouquiño igual en pedircho, crees que tú te hubieras lanzado? Non o sei, porque non o sei, porque resulta que o meu irmão viña pa aquí, pa España. Entonces queríame traer con el. Viña o meu irmán e a miña cuñada. E o meu home, cando se enterou, dice: "No, tú non marchas". Digo: "Como non vou marchar?" Dice: "Vou falar co teu irmão". Foi falar co meu irmão, xa lle pediu a miña man. O sea que primeiro pediu a man ao teu irmão. Vale. Xa lle dixo o meu irmão, dice: "No, non marcha pa España, que nos vamos casar". E dixo o meu irmão: "Ah, se vos va, eso xa é outra cousa, se vos vades casar, xa non, xa falo cos meus pais e xa se quedará aquí". Foi cando lle dixo: "Ah, pois casámonos e xa está". Muy bien. Pero sin preguntar o primeiro a min. E iso que che parece? Ai, A ver, así co tempo. Ahora co tempo pareceme que iso foi algo romántico demais, eh? Non che gustaría oírme cho preguntar Sí, pero naquel momento sentíme halagada. Naquel momento sentíme genial de que yo me pedira ao meu irmão. Pero bueno, ahora pensando eu fríamente, pois igual estaría moito mellor que mo dixera a mí primeiro. Muy bien. Yo me casé con 20 años. Y yo 22. Yo 24. Yo 22. Yo 19 recién cumplidos. Y yo 21. O sea, que era la edad normal. Sí, era Sí, en esa época sí. Y también había una cosa, que al casarte te tenías que quedar embarazada. Si no, ya era un pecado no tener hijos a los meses de edad. No, No, surgía. En nuestra edad, sí, al casarte y te tardabas mucho en quedarte embarazada, ya decían: "Oye, esa no puede tener hijos", sí. Ah, eso sí, es como también la que llegaba a los 30 sin casarse. A mí eso no me decían: "Esa queda para vestir sábanas". Claro, sí, era lo que era a los decían. 30 años. Claro, era la En cambio, sociedad. La sociedad era la que te iba marcando muchísimas cosas, como la religión, como ir a la iglesia, como montones de historias. Entonces ahí no es que fuese obligatorio, pero la sociedad, entre comillas, te marcaba una conducta que tenías que proceder. Aos 16 caseime. Aos 17 fun mai. E aos 20 volví a ser mai. Así que fíxate. Porque eu, por exemplo, casei, eu xa me casei nos 75. Tú imagínate dos 75 pa diante. E se non tiñas que ser independiente, o sea, como ahora cando te independizas. Que yo tiña 14 cando me enamorei. Me casé aos 16. Ai. E a los 20 tuve o primer fillo. Iba contigo ao ayuntamiento, ao xuzgado, e ali xa eles escribían e che levaba. O sea, a miña mai dixo: "Hai que formalizalo". Fomos comer unha cena á casa de miña mai, dixemos que nos casábamos e xa se acabou. Depende cuánto tempo máis adiante, claro. A mellor dentro de 10 anos, pues, non me vexo con pareja, pero dentro de, que sei, en 30 anos, pues sí, bueno, menos. Gustaríame ter fillos, me parece. Sí, formar unha familia sería bonito. No, no me gustan los niños. Con perros. O amor pode con todo, pero hai o ser máis e o menos dentro do amor, penso eu. Pero si tú tes Nin todo é blanco, nin todo é negro, hai un gris aí no medio. Pero se tú estás cunha persona e estás a gusto, che o teu, pois compartes e sabes e dices: "Pois mira, mira, así, ya E rifas e despois dentro dun pouco xa estás. Claro, pero se tú dices xolla, eu digo arre, entonces non. Eu o amor, sí, eu no meu caso, bueno. Rifar, sempre se rifa. Tamén Dios me libre, que foron a todo alegría e felicidade. Claro, hai de todo, pero bueno, dentro de eso. Dentro de eso ten que haber máis felicidade ca do resto. Rifan os platos, canto máis nós. Pois quizá, porque hai unha economía independiente, tú traballas, el traballa, entonces tú tes a túa vida, e aunque teñas un neno ou dous ou que sea, pois non vas a estar aguantando a un tipo que te está martirizando. Que iso é horroroso, a vida son 4 días. E antes se aguantábanos. No, a mentalidade cambiou. Home, moito. Antes E era pegaban. para toda a vida, dicía o cura. Hai caracteres que non se... Vamos, que non son todo... Como te podes entender, non entender. Bueno, pero o entenderte é unha cousa, pero o que che doia, que se estás enamorada, que che doia cando unha persona che fai unha trastada ou se Bueno, marcha o con do outra, corno ou te xa non engaña, ou miramos. calquer cousa. O do corno xa non Sei o que miramos. máis che doi, eh? Que hay altibajos y que hay momentos y que la felicidad completa no existe. Existe por momentos, por ratos, pero no existe siempre la felicidad completa. Eso no existe. Existe momentos de felicidad, porque siempre hay cosas en la vida, y problemas, enfermedades y cosas. Eu penso que a juventud ahora realmente enamorada, enamorada, penso que non é. Es, vivo con este tío y luego ya me voy. Ahora ya van al matrimonio diciendo que no es para toda la vida. Voy a aguantar un hombre toda la vida, ¿no? Xa non van ao matrimonio. Pa que? Van ben. O amor eu creo que se vai collendo pouquiño a pouco. Pouquiño a pouco, porque cando empezas se parece que non te casas, que aquilo co mellor. Pero vaise collendo, eu creo que pouco a pouco. O sea que vas collendo os detalles dile unha cosa e outra e dices tú que estás a gusto. A min o amor é a persona que estás quererte máis do que te queres a ti mismo. A persona que convives, pois que, non sei, quererse máis do que te queres a ti mismo.